O primeiro paso sería pelar as 2 cenorias. A continuación, rallamos a cenoria. Para acompañamento da masa, rallamos o queixo. A continuación, vertemos a cenoria rallada nun bol. Engadimos tamén o queixo rallado. Logo botamos as especias. Agora partimos os 3 ovos dentro do bol. Mesturamos todos os ingredientes previamente botados no bol. Encendemos o fogón a unha temperatura media. Botamos o aceite na sartén e retiramos o exceso cun papel de cociña. Vertemos a masa na sartén e deixamos que se faga. Finalmente emplatamos ao noso gusto e este sería o resultado.